O impacto ambiental da actividade mineira en Galicia ocupa un lugar destacado no programa electoral de En Común Podemos. A candidata ao Senado Vanessa Angustia e a eurodeputada Sira Rego visitaron esta mañá a balsa mineira de San Fins, en Lousame. Alí advertiron dos riscos dun posible colapso da balsa, que denuncian traería consecuencias nefastas para a ría de Muros-Noia. Que a mina non é segura, a presa non é capaz de conter todo o volumen de auga do val, polo tanto, se está poñendo en risco a chegada de metais pesados á ría, onde mariscan, onde pescan a xente que vive dos recursos desta ría, e a Xunta de Galicia, reitero, prefire poñerse de lado desa riqueza para unha grande empresa para xerar miseria a deceas de miles de persoas que son a súa responsabilidade. Este e outros casos como o da mina de Touro debateranse a vindeira semana no Parlamento Europeo, a petición dos colectivos medioambientais que denuncian o reiterado incumprimento da lexislación vixente. Esto es una expresión concreta de cómo está incumpliéndose una serie de directivas europeas, como por ejemplo las directivas de impacto ambiental, las directivas del agua o espacios de participación y de transparencia en todo lo que tienen que ver con este tipo de procedimientos. Estamos muy preocupados, muy preocupadas porque estamos viendo que la actividad minera en nuestro país está teniendo muy escaso retorno en los territorios, un alto impacto ambiental y que está poniendo en juego en última instancia la viabilidad y los puestos de trabajo de muchos de los territorios sobre los que se asientan este tipo de proyectos que, insisto, en muchos casos ni siquiera tienen el aval de estar cumpliendo con la legislación vigente. Ademais da vulneración da lei dende a formación política destacan a falla de transparencia na fase de exposición pública destes proxectos.